Presento la jornada para los compañeros de escuela. Bueno, buenas tardes, noches a todos, lluviosas, porque hay que reflejar el futuro que fuisteis valientes en venir o que hoxe a tarde que fai, que é complicada. Nada, este é o bloque final da Escola de Naturalistas. Hai aquí, polo de agora, dos representantes dos 18 e 19 que eran este ano. O resto están en casa, moitos deles me comentaron que iban a entrar online e que estarán vendo ou verán despois online, grazas ao resto que vos sumachedes a esta iniciativa. Este último bloque do que é a Escola de Naturalistas, que empezamos alá polo marzo, máis ou menos, ¿no? Un montón de meses de curso, a bloque por mes. Este sería o último bloque, cunha débeda que temos, que é o bloque de anelamento, que pola situación actual na que estamos de gripe aviar, etc., creíamos que non era o máis indicado estar manipulando aves ou tan pretiño de aves con tantas, ¿no? Entonces esperamos para que o poida disfrutar moito mellor e deixalo para finais do primeiro trimestre do ano, por aí, do ano que ven, e así podemos levarlo a cabo sen problemas. Nada, simplemente esta jornada é para disfrutar, igual que o resto, esperemos que disfrutar, polo menos tanto como a nós. Como sempre solemos decir, e xa vos dixen polo grupo de WhatsApp que temos, isto non é o final de nada, é o comezo de algo, vale? Algunos, como Lucía, que está por aí por detrás, e outros que están chegando agora, xa saben e xa teñen bagaxe no grupo onde fai un montón de anos, pero esperemos que o resto que vos serviu de, entre comillas, de excusa de achegarvos a Hábitat, que a Escola de Naturalistas, que a Hábitat non se acaba despois da escola, que hai moitísimas cousas que facer e que facemos ao longo do ano, e esperamos que dentro dunhos anos pues, estedes compartindo aquí mesa e partilla con Rabuñal, que é o invitado sempre de honor, a quen sempre liamos en todas as ocasións, pero con mesa con el dentro dunhos 4 anos. Mil grazas a todos, a Damián polo fregado que lle metemos sempre de moderar a charla, e que sei que é un placer compartir mesa con eles. Grazas a todas e a todos. Adante. Deixo vos con eles. Moitas grazas, Manu, moitas grazas a todos e a todas por asistir a esta xornada de clausura da 13ª Escola de Naturalistas. Quixera tamén ter unhas palabras de agradecemento para Emalsa, que é unha das que metía as colaboradoras que fai posible esta Escola de Naturalistas. Tamén o reconhecemento para o programa Coagua, da Comunidade da Auga, na que tamén o Grupo Naturalista Hábitat ven realizando actividades nos últimos anos. Para min, desde logo, un auténtico placer, un auténtico privilexio estar aquí sentado na mesa con 3 personas. Bueno, hai máis naturalistas, tamén somos uns cantos naturalistas, pero son 3 naturalistas que penso dos que vamos poder aprender cousas. Seguro que atopamos nestas persoas inspiración. A ver se ao longo da conversa tamén podemos podedes sacar algún consello, alguna ensinanza que vos sexa útil tamén para enfocar a vosa carreira futura. Eu teño aquí que dirixirme primeiro, co permiso das outras dúas participantes, a José Luis Rabuñal, agradecerlle un ano máis estar aquí nesta mesa de grandes naturalistas. José Luis Rabuñal é abogado do Estado, pero o que os conhecemos do Grupo Naturalista Hábitat, aparte de ser socio fundador do Grupo Naturalista Hábitat, estar dentro da xénese do propio grupo alá entre os anos 79 e 80, é un ornitólogo dos máis recoñecidos a nivel galego e estatal, ten no seu haber miles de xornadas de campo, sobre todo na ensenada da Insua, en Ponteceso e Cabana, e na Lagoa de Traba, en Laxe. Creo que lembras máis ou menos a cifra, pode ser? Si vou este fin de semana, que espero que sí, serían na enseada da Insua 5.860 días. Exactamente, 5.860. Que equivalen que levan 16, equivale a 16 anos completos de 365 días. O sea que patei bastante, vamos. Si multiplicas por pouco que sea o promedio de cada xornada multiplicado por 5.800 son uns cantos kilómetros os que van pateados. Desde logo que sí.
para Grama tens máis ou menos unha... Sí, son 4.275 exactamente teño, 4.275. Despois xa para a ría de Camariñas e tal, xa non chegan a 1.000, son varios centros, pero non chegan a 1.000, non sei exactamente a cifra. Pero Traba e o Esteiro de Anllóns, efectivamente, son esas cifras. Son moitas, casi medio século de traballar continuamente. Sí, sí. E dá para moito, claro, evidentemente. Pois é absolutamente abraiante, a parte de memoria que ten absolutamente impresionante, precisa. Podes decir a túa idade? Sí, eu sempre digo que teño infinitos anos, pero bueno, vamos a precisar, son 84. 84 anos. 84 teóricos, digo que na práctica son máis, pero bueno. Estes 3 últimos anos para mí foron bastante duros, eu creo que me botaron anos encima, pero bueno, os que sexan, o principal é estar con bon espírito, ganas de facer cousas e manterse activo hasta que un poda. E cando non poda, pois, o reguardo, e nada máis, esa é a cuestión. Manter o espírito, esa é a cuestión. É que axude un pouquinho a saúde, non? Que hasta agora, pois vai axudando, o sea que ben. Pois boa nova e moitísimas gracias de verdade por compartir con nos esta xornada. Moitísimas de nada. Xa sabes que encantado e que me gusta moito demais. Moi ben. Pois Viviana. Hola. A Viviana Peña Freire, que é doutora en Bioloxía, é profesora de Botánica na Universidade da Coruña, pertences a BioCost, que é o grupo de investigación en Bioloxía Costeira, que está asociado ao CICA, o Centro Interdisciplinar de Química e Bioloxía. Antes era Centro de Investigacións Científicas Avanzadas, ahora cambiaron o nome. É experta en biodiversidade mariña, vale? Controla... Disculpa, en algas, sobre todo. En algas, dentro da biodiversidade mariña, nos grupo de algas mariñas. Criptogamia, algas mariñas, que dentro da súa especialidade, pois hai ainda máis especialidade en criptogamia. E desde logo é algo que desde logo é moi destacado porque, se non me equivoco, Galicia ten un gran interese precisamente no estudo pola súa diversidade en algas mariñas. Agora mesmo pois tamén está en boga pola presenza de unha que outra especie invasora de algas que ven salindo a palestra nos medios de comunicación. Falaremos desta especie, falaremos tamén da túa carreira investigadora. Ao final, xa che adianto que vou pedir un consello para as persoas que están aquí, se queren dedicar á investigación do que se pode chamar como botánica mariña. Agradecerche tamén, igual que fixan sobre a túa presenza aquí. Moitas gracias. Nada, a Conchi, pois que temos tamén na outra parte, Conchi Pérez do Pico, é enxeñeira técnico agrícola e é a directora técnica de Trébore Xardinería. Leva xa 25 anos dedicada pois ao mundo da empresa de economía social versada na xardinería. E, sobre todo, nunha nova xardinería 2.0, diferente da xardinería tradicional que emprega pois determinadas especies exóticas, sen ter tanto cuidado de que algunhas delas podan ter comportamento invasivo no medio natural, e buscando a similitude das accións cos hábitats naturais que se poden atopar de por sí en territorio galego. Nos temos o privilexio de traballar xa desde hai algún tempo con Trébore Xardinería, en concreto con 2 proxectos recentes dos últimos anos que penso que estaría ben que vamos poñer en valor para que os coñezan os seus entresijos e de novo tamén exhortarte para que animes as persoas que están aquí presentes e tamén o público, por certo, que nos escoita online, por si queren aproximarse a este mundo da xardinería rexenerativa ou moderna, 2.0, moito máis amable cos equilibrios naturais. Moitas gracias. Sí, eu digo a xardinería un pouquiño máis funcional, non só ornamental, non? Paréceme que funcional é un término que se pode aproximar un pouquiño. E logo contamos esos proxectos e xa nos estendemos un pouquiño máis. Bueno, a ti vouche facer a primeira pregunta. Damos así comezo. Por que te dedicas a xardinería? Cal é o comezo de todo isto? Cal foi a túa inquedanza? Imagino que xa sería desde unha idade temperá que che gustarían as plantas. Como foi iso?
Bueno, a ver, a historia personal, eu creo que hubo un momento que hubo unha semente aí na miña infancia. Bueno, iba todos os braos á casa dos meus avós, ali en frente ao río Landro, en Viveiro, e, bueno, co meu avó iba a enxertar as maceiras, coa miña avó plantaba as dalias, e aí pasaba o brao sempre entre bichos, como digo eu, e plantas, non? E a verdade é que feliz, encantada, tiña un primo que tamén pasaba o brao ali conmigo, que era un apaixoado de Félix Rodríguez de la Fuente, el tiña todos os cuadernos, era ornitólogo, estaba todo o día el tamén observando no monte, no bosque, aparecía pola noite, íbase temprano, e, bueno, supoño que aí algo me fun empapando, non? Pero é verdade que despois, na miña familia, fora dese ámbito, non hai ninguén que se dedicara a nada disto, xuventude, adolescencia, para nada, totalmente vida urbanita, non, bueno, eu creo que esa semente quedou aí latente, non, bueno, houve unha etapa que para nada, pero despois, cando chegou o momento, bueno, dos estudios universitarios e de cantarme por algo, non? Sempre o tema da bioloxía e tal, sí que, vale, estaba aí. Recordo libros de pequena que é verdade, como Joaquín Araujo con La España herida, non? El libro destos que eu, bueno, cando estaba aburrida na casa, anda por aí, pois eran libros aos que sempre recurría. Entonces, algo sí que había dentro, non? Pero, bueno, o ambiente que eu tiña cercano de amistade, familia directa e tal, non había ninguén que tirara por isto, non? Entonces, cando chegou o momento de decidir, e dixen na casa que quería estudiar algo relacionado ca agronomía, bueno, falei eso de ingeniería agrónoma, de montes, non sabía moi ben. Miña nai quedou así moi asombrada, pero agora como sales ti con isto, non? E, bueno, ela que era unha muller con moito, bueno, é unha muller con moito sentido común, me dixo, bueno, pois se queres estudiar isto, vas a pasar o brao, unha amiga miña que ten invernadoiros, que vas a ir por ali polas mañáns a axudarlle, co outra amiga que teño topógrafa, vas a ir ao monte a medir e tal. Bueno, xa me buscarei para que teñas o brao para empaparte destas cousas e que poñas ese desexo a proba. Eso con que idade? Pois con 18, non? Con 18 anos. Bueno, ainda non, 17. 17. Claro, eu sentín aquelo casi como un castigo, non? Decir, pero que pasa se saquei boas notas, aprovei todo, pois que teño que pasar o grau traballando, levantándome ás 6 da mañán para entrar nun invernadeiro, miña nai díxome, bueno, si de verdade hai desexo, non vas a ver isto como un castigo, senón como unha oportunidade. A verdade que me quedou grabado, porque agora lle dou as gracias, non? Por, bueno, empezar a abrir esa curiosidade hacia todo este mundo medio natural. E despois, bueno, na carreira, bueno, un pouco de decepción en algún sentido, non? Que había moi pouquiño contacto realmente co medio natural e bueno, sí, pouquiño contacto. E despois, unha vez rematei, pois andaba tamén así un pouquiño perdida, porque dentro dunha rama dunha ingeniería, non, abrense moitas vías e pois decidín apuntarme a unha especie de, curso máster de xestión de espacios verdes públicos. Aí foi onde coñecín a moitísimos técnicos de moitos concellos de parques e xardíns de toda España e aí despertou realmente esa semente que estaba aí latente. Tiven a oportunidade de empezar a traballar en Trébore, que é unha empresa de economía social, proxecto de Fundación Paideia, que, bueno, é un centro especial de emprego. Traballamos un 75% das persoas que formamos o equipo de Trébore actual de 40 personas teñen un certificado de discapacidade e somos unha empresa sin ánimo de lucro. Vale. Con todos esos ingredientes, aí xa esa semilla pois empezou a germinar, a todo meter. E ata hoxe. É verdade que despois de 25 anos de facer un pouco de xardinería tradicional, xardinería urbana, eu e algúns máis do equipo estábamos un pouquiño queimados, non? Despois, se iso... Bueno, vouche preguntar, digamos, noutra parte, precisamente nesas diferenzas da xardinería tradicional, a que ensina nas formacións técnicas, e digamos, do que agora mesmo se tende, polo menos
por parte de algúns colectivos máis sensibles coa conservación da natureza a entender por xardinería. Vouche preguntar despois sobre Vale. iso. Pois ben. Ahora vou te interpelar a ti, Viviana. Entón, o mesmo que preguntaba a Conchi, tamén imagino que a túa carreira tamén ten unha orixe, imagino que un contacto co mar iniciático, non sei se te interesou sempre o medio mariño, mellor o mergullarte ou as algas de alguma maneira. Onde naceu iso? Non, creo que un pouco vai en liña do que dix a miña compañeira. Non temos, digamos, para mí non teño un momento. Eu lembro como pequenas pinceladas. Cando penso na miña infancia, teño como pequenas pinceladas que pouco a pouco foron como guiándome, non? Ou me foron un pouco guiando hacia ese camiño. Por exemplo, moitas veces, agora lembrome que, por exemplo, encantábame Jacques Cousteau, e lembrome de ver as diapositivas de Jacques Cousteau, non? Que se veían aí, e podías ver tamén os documentais. Eso, por unha banda, me deixaba totalmente sorprendida, non? A biodiversidade mariña tan diferente o que habitualmente vía, por exemplo, na aldea. Eu, por exemplo, a miña nai, cerca de Sobrado dos Monses, é unha zona pois preciosa, e lembrome de ver toda esa vegetación, non? E toda esa fauna e flora terrestre, e veía o contraste tan brutal, non? Cando vía eses documentais do medio mariño, e sobre todo pois esos organismos que parecían como de outro mundo, non? Relacionado con isto tamén de pequena, tiven a sorte de que o meu pai lle gustaba moito ir a Santa Cruz. Íbamos a Santa Cruz a recoller minchas. Moitos fines de semana, non? Os domingos íbamos a recoller minchas, e aí empecé un pouco a ver determinados organismos en baixamar, lóxicamente, pero, bueno, me empezaba a ver cousas curiosas, colores curiosos, morfologías curiosas. Pouco a pouco, pois, logo cando fixen o instituto, pois entrei en bioloxía, porque me parecía que era o que máis me atraía nese momento facer. E ao longo da carreira tiven a sorte de que había unha asignatura de flora mariña. E aí foi, digamos, un pouco máis xa o presentimento de que eu teño que facer isto. Que foron os teus profesores? Foron, pois, tiven a sorte que foi o meu director de tese, Ignacio Bárbara Criado, que é unha das persoas que eu creo que, bueno, puxeron no mundo realmente, non a diversidade de algas mariñas, non? De flora e vegetación mariña aquí de Galicia, non? E tamén Javier Cremades Ugarte, tamén foron, digamos, as persoas que me deron esa asignatura. Fomos a moitas excursións, moitas saídas de campo, e aí foi un pouco aí o decir, bueno, xa está, isto é o que quero facer. E a partir de aí non tiven, as miñas notas non foron precisamente moi boas, non tuven tampouco posibilidades despois, pois hai unhas bolsas de colaboración que en función das notas académicas, pero pois non tive, digamos, a sorte de telas, pero lembrome, porque lembro ese momento de falar con Ignacio e dicir, acercarme ao seu despacho e dicir, é que eu quero facer isto, eu quero estudiar as algas, quero coñecelas, e dixo, mira, pois non pasa nada, te ves por aquí polas tardes, hai pregos de herbario que teño aquí, comezas a ver se realmente te gustan, empezar a estudialas, e aí foi un pouco a conexión, non, de coñecer un pouco, dicir, bueno, que aquí unha barbaridade de especies, de morfoloxías, de algas de diferentes cores, e despois, pouco a pouco, pois, fun con el algunha saída de campo. E xa dixen, bueno, eu quero facer a tese sobre as algas, e aquí sigo, traballando nelas. Estou, digamos, especializada nunhas algas que son un pouco difíciles de recoñecer como algas, porque son algas calcáreas, que parecen pedras realmente, pero pouco a pouco, ao longo da miña tese, pois me fui un pouco especializando nese grupo, dentro de todas as algas, nese grupo concreto de algas calcáreas, non? Que teñen fósiles, por tanto, tamén me axudou a conectar e a colaborar con moitas paleontólogos, non?
bueno, é bueno, para min é unha liña de investigación moi excitante, sempre hai novas cousas, lévame tamén a visitar e facer proxectos de colaboración con moita xente ao longo do mundo, visitar moitos sitios, pois a experiencia persoal tamén foi moi fructificante sempre, pero é dicir, non sei, eu creo que eso foi un pouco o que me levou a vida en finalmente, ¿no?, chegar ao punto que quería, ¿no?, que era estudiar as algas. Ser profesora, aparte, de Ser ensinar e formar a nova xeración de futuros psicólogos, non? Sí. Se me equivoco. Sí, bueno, tamén dou clases no máster, de feito, cando dixeches botánica mariña é unha da asignatura que dou nun máster, non? E aí loitamos, creo eu, un pouco coa ceguera vegetal, non? Que realmente é moi difícil, ¿no?, frente a un animal, ¿no?, que se move, poder decir, bueno, sí, pero mira o que hai ao lado, non? Aí hai unha maravilla que tes aí ao lado, un pouco difícil de facer ver, e intentamos facer. Mencionaba ela a ceguera vegetal, pero no teu caso non ativeches a ceguera vegetal porque, aínda que o José Luís Rabuñal prestou atención ás aves desde o primeiro momento, foi, digamos, a súa nena bonita, desde sempre da Costa da Morte, José Luís Rabuñal ten datos de flora moi interesantes, colaterais, que ti utilizaches esa palabra, colaterais, pero, sen dúbida, relevantes. Podenos contar un pouquiño, aparte do tema da flora, un pouquiño tamén o contexto, o sea, por que a flora da Costa da Morte ten interese, que especies hai, en que sustratos medran, porque tamén a propia Costa da Morte ten unha xeoloxía tamén bastante peculiar. Que nos podes contar diso? Home, eu creo que a flora da Costa da Morte ten, evidentemente, cousas interesantes, pero, entre outras cousas, ten endemismo que solamente hai no Salío, sino na Costa da Morte, na provincia da Coruña, simplemente. Claro, isto é moi interesante, a presenza de endemismo. E despois, porque eu creo que en xeral é moi descoñecida a Costa da Morte, a flora da Costa da Morte. A min gústame moito as plantas, as flores gústame moito, e eu creo que a veces diante de unha orquídea destas que temos pequeniñas e todo eso, che quedas extasiado, porque son en xeral pequeniñas e non lucen tanto como as que están nas floristerías. Se colles unha lupa e as miras despedidas, miras con un detalle, a min eu recordo ali na Serra de Penaforcada, alá arriba en Rascalobos, aquí un paisaxe desgarrado, tremendo, non? De granodiorita biotípica, tipo traba, que é unha cousa increíble, esa serra. E Concello de Laxe, sobre todo, non? O compartido, non? Hai Laxe e Vimianzo. Laxe e Vimianzo. A zona. Rascalobos ainda cae en Laxe, ainda cae, está prácticamente no límite. E que altura ten, máis ou menos? O alto de Rascalobos son 300 metros. 300 metros. Está prácticamente ao lado do mar, é dicir, que é unha altura neta, non que está sobre outras alturas, é dicir, son 300 metros directamente sobre o nivel do mar, non? Bueno, non é que sexa moita altura, pero, claro, Rascalobos merecería, Rascalobos e a Serra de Penaforcada, unha sesión dedicada exclusivamente a ela, porque é algo moi especial, en moitos aspectos. E, bueno, eu recordo algunha vez, pois eso, ver ali orquídeas en medio daquel paisaxe desolado, tremendo, que parece unha paisaxe lunar, e algunha orquídea do xénero Ophrys apífera, Ophrys esfegodes, por exemplo, con esa beleza impresionante que ten, e de verla ali, é dicir, tanta beleza que nadie vai entender que enterarse nunca dela. Este sitio desolado. Parece unha ironía, non? Que a natureza fixera ese prodixio de beleza e que lle reservara ese destino de estar ali, nacer ali, vivir ali e morrer ali sin que ninguén se entere de nada, desa beleza, de percibir esa beleza. Eu teño unha especial sensibilidade para esas cousas e me fan pensar moitas veces, non? Bueno, pero volvendo á túa pregunta, pois eso,
Eu non salí nunca especificamente a ver estas especies de animais, etc. Todo eso son observacións casuais. Eu iba traballando de forma sistemática e metódica, pero en busca de aves, datos sobre aves e tal. Pero ao estar no campo, pois vas por ali e xa de vez en cando te aparece unha donicela, te aparece un raposo, tal, non sei que, ves a pillar unha escena de depredación, bueno, estas cousas que aparecen de vez en cando. Con respecto ás plantas, sí, no mes de xuño era o mes máis morto para min con respecto á ornitoloxía, porque, bueno, era o mes de cría, pero a cría xa sabemos máis ou menos o que era, non é época de paso, que era, digamos, a miña especialidade, dedicarme á observación do paso, aproveitaba o mes de xuño pois, para meterme sempre na Serra de Penaforcada e ir a buscar ali as cousas que había, e despois controlalas, etc. Por exemplo, pois a Serra de Penaforcada presenta unha cantidad enorme de Centaurea corcubionensis, por exemplo, que é unha planta endémica tamén en principio da provincia da Coruña, máis ou menos de acordo ca bibliografía, eu non o sei, non o comprobei persoalmente, pois esténdese máis ou menos a súa área de distribución desde o Pindo, máis ou menos desde o Pindo, pois hasta o Cabo Salarial, en Malpica de Bergantiños, máis ou menos. Bueno, pois ali a cantidad de Centaurea corcubionensis que veías era impresionante. Nadie era consciente disso, porque ali non iba ninguén. As Calobos non iba ninguén. Era un sitio solitario totalmente. Eu opatei moito toda esa zona, xa desde o ano 80, porque en aqueles tempos non vou a falar de aves, pero, bueno, digo, por meu contacto con as Calobos, parecía un sitio moi axeitado para o bufo real, non parecía. O sea, a paisaxe era exactamente axeitada para o bufo real. Entón, hubo bastantes noites que me iba con unha cinta grabada e poñía ali o canto do real, a ver se oía con contestación. Nunca me contestou. Pero, bueno, serviu para familiarizarme con aquela serra, cos sonidos da noite daquela serra, o misterio que encerra aquela serra que parece un mundo distinto, un mundo fantástico, saído da imaginación de un Xulio Verne, de un Edgar Allan Poe, non sei, son uns paisaxes, uns perfiles increíbles. Eu tive ali, a parte un pouco do tema sensacións, algunhas vez sensacións que non tive en ningún sitio nos 84 anos de vida que tive. E unhas sensacións coincidindo sempre con días de néboa espesa e todo eso, donde sin darse en conta arronxábase da realidade, tanto da realidade espacial como da realidade temporal. Eu recordo a primeira que me pasou eso, que deixo moi sorprendido, porque un momento que como me despertei, como se saliera así, e de dicir, ¿dónde estou? ¿Dónde estou? O sea, e despois, que hora é? Eso me pasou varias veces, solamente nese sitio, en certas condicións. Eu penso que en determinados sitios hai algo máis que as cousas que vemos e que oímos. Hai algo máis. Non sei que é. Unha enerxía, un fluido, un algo especial. Eu vexo nesos sitios, falo de Alto de Rascalobos, falo do Concello de Galións, esos sitios donde a persistencia en visitarlos para contemplar as súas os seres que ali habitan, chegas a establecer comunicación con eles, como se esos sitios tiveran vida distinta da vida dos seres que albergan. Hai unha conexión, que, pois non sei, non sei explicar, non teño ni idea, pero sí sei que esas sensacións se perciben, eu por menos as perciben a minha vez. Xa digo, todo eso pois fai que entres no que é a maxia da natureza, a maxia da natureza. Non é só verano, non é só plantas, hai algo máis que non sabemos que é. Pero ese misterio é moi atractivo. Nunca vas a saber o que é, pero o percibes, e o sintes, e che fai querer máis a natureza e identificarte máis con ela. Ter a humildade de saber que sabe un pouco, e que ten que haber outras cousas que desconocemos, e que a mellor xeracións que veñan máis adiante poden acercarse a ese conhecimento.
E xa digo, con respecto ás plantas, pois, bueno, plantas como a prova da Centaurea corpundionensis, que se dá moi ben aquí en Cascalobo, pero outra non é planta, é un fungo, vamos, por lo tanto, unha planta propiamente dita, un cogumelo, pero no mes de xuño, que era cando iba eu, veía todos os anos, ali ao lado dun piñeiral, no borde dun piñeiral, nunha pista, unha colonia da Amanita Berna, a Amanita Berna. E todos os anos estaba ali, o sea, todos hasta que deixei de ir, porque os xogos xa non me permitían ir ali, o dermatólogo me dixo que me subir. O sea, ben, o ano próximo, se sigo así, pois intentar ir despacillo, pero vou a intentar ir. E recordo sempre esa colonia da Amanita Berna, que é unha seta mortal, está dentro desta tipoloxía esa de setas mortales, non? É branca, pura, é unha das poucas setas, dos poucos cogumelos que saen en primavera, non é de outono, é de primavera, de aí ven o nome. O de Berna, sí. Claro, Berna, Bernal, que do latín, que ven primavera. E a veías ali, veías tamén o risco que podía ser para xente que, bueno, nadie va a coller as ali, que non vai ninguén, non? Pero para coller esa seta podía confundirse a mellor cos champinóns, porque son así blanquiños tamén. Ainda que tiña as características das amanitas moi claras, non? Se veía a anela da amanita, a volva, e despois as estrías da parte inferior do sombreiro. É unha seta moi bonita, pero mortal. E, bueno, quizá, pois, un poquinho de morbo de verla ali, de verla un ano tras outro, de estas cousas. Despois xa, en outros sitios, xa non arriba, pero en outros sitios, por exemplo, pois a Linaria poligalifolia, da subespecie alinonensis, xa máis propia das pradeiras de trasduna, das dunas fósiles, etc. Bueno, é unha subespecie que máis ou menos, según a bibliografía, esténdese máis ou menos desde o Cabo Vilán hasta a Estaca de Vares, cubre toda esa zona da provincia da Coruña. Entraba é bastante abundante, non? Ainda que hai certas variacións casi podemos dicir individuales, a veces as follas son un poquinho máis anchas, son un poquinho máis estreitas e tal, pero outra especie, pois, valiosísima, é o paxariño amarelo, que lle chaman, paxariño amarelo, é outra especie valiosísima. E despois está, bueno, os onfalones litoralis, subespecie galésica, que é un endemismo da provincia da Coruña, pero creo que casi exclusivamente da Costa da Morte. Vamos, non sei se hai por outros sitios, pero é valiosísimo. E, bueno, ali, pois, hai o había, xa non sei se seguirá, porque eu xa non podo ir a esos sitios e tal. Había unha colonia interesante con palones litorales en unha landa costeira que está encima da praia de Arnado, que está situada entre Soesto e Trabo, unha praia pequeniña, a praia de Arnado. Había unha colonia, pero numerosa, pero foi desaparecendo. E a última visita que fixe ali vin algunhas plantiñas illadas e nada máis. Non sei como estará eso. Pero hai unha colonia que había xa fai moitos anos, non sei se ali Gavir, non o sei, que estaba na isla dos Carallóns, a isla dos Carallóns, na isla da isla, que ten... É unha maravilla, porque está concentrada a colonia. E ten, pois, desde logo, máis de 1000 plantas, sin dúbida, posiblemente a veces máis de 2000, moi concentradas. Varía a situación, a veces, a densidade, a veces está máis na cara norte, outras veces máis na cara sur, e tal, pero é unha maravilla. Esa illa é algo privilexiado, porque a parte do onfalones litorais ten unha diversidade, sendo tan pequeniña, é unha diversidade de plantas increíbles, a viola, en fin, moitas plantas. Explico un momentiño da isla da Carallóns, ese nome tan extravagante. Parece que ven da cantidad inmensa de excrementos de coello que había, porque está, cando eu cheguei, supoño que antes de chegar eu fai moitos anos, pero antes deso ainda habería máis. Estaba absolutamente cribada de tobos de coello, totalmente, era unha cousa increíble. Veías coellos, pero era unha cousa increíble aquela illa. E había que ter cuidado porque pisabas e a veces se hundías, non? O sea, pisabas o tobo, excedía, e podías ter un esguince ou a mí pasoume varias veces, non o esguince, pero meterme, hundir o pé, tal. E,
E, bueno, entón, pues, eso, estaba todo cheo de esquemontes de coello e puxeron ese nome tan poético, non? Que oficializou. Sí, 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 aparece nos mapas topográficos como ese nome. Con ese nome tan curioso. Que non farda e tal, pero, bueno, que hai. Xa digo, é unha colonia maravillosa. É unha cousa preciosa. Despois, as dunas de Traba, o campo de dunas de Traba, tamén unha variedade enorme, non? Claro, dependendo de se trata de dunas embrionarias, ou de dunas remóviles, ou de dunas físicas, ou de dunas fósiles, etc. Pero ten unha variedade increíble, unha beleza increíble. No mes de maio, vese o campo de dunas, sobre todo, e con algunhas condiciones meteorológicas previas á primavera, dependendo deso, totalmente de color vermelho. É o rumes cefalófonos, esa plantiña que é baixinha, un rumes pequeniño, e que ten unha flor en forma de espiguinha vermella, e desas dunas de todo de color vermelho. Despois, ao mes seguinte, o mes de xulio, xa non é iso, pero empeza a florecer o edificio picardi con esas bolinas douradas, sí, sí. E veis toda esa belleza, toda esa combinación. Eu que en unha ocasión levei unha excursión de 2 cursos de ali dos colexios de Laxe. Bueno, fui o autobús ali, que a intención era no mes de maio de ver a lagoa e os páxaros da lagoa. Eu disse que non era o momento, que solamente íbamos a ver ali os acrocéfalos estirpados e pouco máis, quería. E que para os rapaces que non era moi atractivo. Bueno, dixer, non, pero ten que ser agora, porque é a época de excursións e tal. Bueno, pois, aparcamos ali en Bordo, ao lado das dunas, e íbamos a Laguna polas dunas. E xa non salimos das dunas en toda a mañá. Empezaron algúns chavales que tiñan interese en eso, a preguntar isto, que é tal, foi unha maravilla, unha maravilla. Xa recordo que a primeira cousa que vimos detrás dunha pasarela desas de madeira que hai para acceder á praia, apareceu ali unha víbora de soalho de gran tamaño, non? Que para os chavales foi unha cousa, unha víbora, cuidado, non a saber quedes e tal. E xa despois, bueno, algúns desos chavales de 13, 14 anos que se estaban co móvil, empuxándose tamén, como pasa sempre. Pero outros non, outros preguntaban, tomaban nota, me preguntaban o nome da planta e tal. Foi unha xornada preciosa, os profesores quedaron encantados. E igual a mellor xurdía algún biólogo ou bióloga a raíz diso, pois unha idade crítica para decidir. É unha pena perder o contacto con eles porque tiñen un auténtico interese, non? De saber o nome, tomar notas e todas esas cousas. Sí, é moi estimulante o que ti comentas, que moitos destes rapaces que a veces teñen imaxinan que va a ser unha excursión, que va a ser un rollo e demais, e de repente descubren que a botánica que é fermosísima, que aparte a toda esa diversidade de plantas que hai, cando efectivamente utilizas unha lupa, aí xa te aproximas a unhas formas que son absolutamente, o sea, son casi milagrosas esas formas. Concretamente Traba, o Parque Natural de Traba, que é limitado na súa extensión, pois máis ou menos debe ter, quizá non chegue a esos 3 por 3 kilómetros, máis ou menos, o que é todo o Val de Traba, incluído a praia, as dunas e todo eso. Eu creo que é unha aula de naturaleza increíble, porque nese espazo hai unha cantidad de hábitats, pero impresionante. Sí. A diversidade de hábitats é impresionante. Sí. En consecuencia, pois, a diversidade das plantas que están ali, que existen ali, pois é enorme, non? Claro, é un hábitat que va desde a praia, propiamente dicha, praias bravas, moi batidas polo mar, hasta chegar ás crestas rochosas que rodean a lagoa. Hai de todo, a lagoa, en fin, é unha maravilla. E despois a praia, a mí chama moito a atención a vegetación que que intenta conquistar as praias, non? Porque é difícil imaginar un medio máis hostil para a vegetación que a praia, unha praia brava, batida polos ventos, batida polas olas e todo isso. Hai plantas que están ali e que prosperan ali e que chegan aos temporais ou as mareas vivas e as barran, matan todas elas, pero ao cabo dun tempo volven a estar ali a especie. É unha loita tremenda entre as plantas e o océano.
O océano gana a batalla porque mata a todos os individuos, pero non gana a especie está outra vez a vez. E así, anos e anos, e séculos, se sigue esa dialéctica entre a vida vegetal e a forza do océano Atlántico. Que pasada. Chame moita atención, sobre todo das especies que son a salsola caria, caquil marítimo, que están aquí. Eu digo, por que están aquí? Por que a selección natural as destinou a un medio tan hostil? Porque unha praia que non ten nutrientes prácticamente, que ten unha salinidade tremenda e que despois está exposta está con toda a seguridade condenada a que as ondas temporais e as mareas vivas e tal arrasen totalmente. Eu varias veces fui a eso, a verlo, non? Como quedar arrasado todo e se está arrasado. Bueno, pois pasa un tempo e volves a ver outra vez as sol, volves a ver a cartilha marítimo, e un poquinho ten a jonqueira pecloide, tamén, ainda que menos. É unha cousa maravillosa, porque te preguntas por qué? Cando hai outros medios moito menos hostil. Pois porque poden competir aí, en outros medios non poden competir, están aí adaptadas a unhas condicións absolutamente extremas. En primeira línea de fogo, o océano Atlántico e as furias do océano Atlántico e todo eso, é un misterio, unha cosa... En fin, hai tantas cousas e tantos tipos de reflexión contemplando a natureza e os fenómenos naturais que quedas sempre asombrado. O problema é que moitas veces non temos tempo para pararnos a pensar nesa serie de cosas pequenas, porque ao final son cosas pequenas, e ás veces tamén non estamos educados ou non nos educan para apreciar iso. Eu quería, de feito, a Conchi preguntarlle unha cousa sobre iso, de como educa moitas veces desde a perspectiva, que non se me malinterprete, enxeñeril, a hora de, por exemplo, abordar un tema de xardinería ou calquer cousa. Gracias, xa interpelo a Conchi con teu permiso. Como se moitas veces se educa ou se maleduca a hora de, por exemplo, planificar uns xardíns, moitas veces contra a natura. O sea, digamos, empregando solucións moi duras ou especies non aceitadas. Isto era o habitual ata non hai tanto tempo, incluso hai coletazos ainda a día de hoxe. Como, o sea, valora ti como é de importante este cambio ou como está a situación actual? Bueno, nese choque ainda estamos, non? Que efectivamente a xardinería entendeuse sempre como algo solo destinado ao ornamento, non? A crear un decorado. Casi eu teño peticións, non? De proxectos de xardíns que casi che están pedindo facer un decorado. E para mí un xardín non é facer un decorado, non? Sobre todo cando nos vamos a espazos urbanos, non? Incluso hasta a iluminación é un despropósito, non? Ou seja, xa non temos a luz das estrelas nas cidades, nin nos xardíns, nin nas áreas verdes. E, bueno, nese choque, non? No que estamos ahora mismo, por exemplo, algún compañeiro e eu, nesta dicotomía continuamente de atender esas necesidades dos clientes, non? Que nos piden xardíns que non teñan mantenimento, non? Que non... Bueno, eu digo que casi son sitios inertes. Estábamos creando xardíns casi inertes e totalmente domesticados, non? Donde, por un lado, o proxecto xa era un lugar moi inerte porque lle estábamos quitando complexidade. Para min a natureza é complexidade e a complexidade diversidade. Entonces, cando che piden algo con moi poquinho mantenimiento, con moi poquinho presuposto, que empezas aí é a disminuir esa complexidade, non? E a disminuir, ao final, estás facendo un espazo, pois eso, casi inerte, que un escenario, un decorado, totalmente domesticado, non? Donde logo, incluso, non é só a fase de proxecto, o mantemento tamén chegan con máquinas, que eu digo que o xardín xa non necesita máis máquinas, necesitan cerebros tamén, pero veña a recortar e a podar e a controlar, non? E incluso hai moito tempo que nas cidades e nos xardíns que facemos
non vemos un árbore no seu pleno desarrollo, non deixamos non que o árbol cumpla toda a función de árbol. Pero ti ensinaronche dunha maneira, que a mellor decía que había que facer as podas, facelo de determinada maneira, non? Fai moi pouquiño esta era a maneira, non? Empezamos un pouco a reflexionar e sobre todo a este choque de non querer crear este tipo de espacios que casi están mortos, non? E a buscar outras maneiras de como poder facer que un xardín seña un espacio vivo, funcional, donde non é só o que vemos, sino o que non vemos tamén ten moitísima importancia, non? A auga, un montón de elementos que, bueno, viñamos moitos anos quitando das zonas verdes, non? E que agora pretendemos volver a poñer en valor. Non é fácil, non hai moitas oportunidades. Pero hai algunhas, o sea, podes contarnos algún que outro exemplo, non? E temos moito descoñecemento, non? Eu son a primeira que para intentar abordar un proxecto dun xardín dunha maneira diferente, pois tiven que recurrir, non? Que aquí Hábitat foi o momento en que coñecín esta entidade e me abreu as portas, recurrir a coñecemento, non? De persoas, máis ligadas a naturalismo, non? A que eu non sabía que accións estábamos facendo cando facíamos un xardín que podían ir contra a natura. Eu estaba convencida de que facíamos moitas cousas contra a natura, non? Pero non sabía identificalas exactamente nin como correxilas. Pois foi un pouco acercándonos a Hábitat e a outros, Isabel Aguirre, outras persoas que teñen tamén máis coñecemento na materia, como nos estamos enriquecendo, non? E como estamos cambiando esa ollada. Eu digo que estou cambiando a forma de mirar, non? Tamén a beleza dun xardín. Estou descubrindo, non? Bueno, escoitando a él, xa vos imaginades, non? Efectivamente, todo este descubrimento que hai detrás da natureza que hasta ahora nun proxecto de xardinería non éramos capaces, non? Todo domesticado, totalmente domesticado, sin darlle tempo ás cousas, non? Tampouco un xardín requere tempo, e non deixamos, non? É todo inmediatez nos proxectos, tanto públicos como privados. Están o tema da inmediatez, o tema de que pouco mantenimento, que non me dé a lata o xardín, non? E entonces, claro, levounos a facer un tipo de xardinería que eu digo que iba totalmente en contra, non? Do que debería de ser un espazo para a biofilia, non? Para esa conexión co medio natural, que no medio urbano é moi difícil, non? A veces, no ritmo de vida actual, encontrar esos momentos que creo que son super necesarios para a saúde mental e física e ese contacto, non? Do que, bueno, este home xa nos falaba moito máis alá, pero no noso día a día meter un pouquiño desto que nos conecte, non? E que, bueno, eu creo que se estaba perdendo. E gracias a esta nova corriente de xardinería máis funcional, máis regenerativa, estas novas correntes de non podar os árboles, non? Bueno, empezamos a estar formándonos aí, as cousas van pouquiño a pouco, pero, bueno, creo que está cambiando o rumbo da nosa profesión para ben, me parece. Non sei. Claro, pois son inspiración, non? De momento, para nós son moita inspiración. Claro, sí. Non. A cousa vai por aí, sí. Pois, moi interesante a reflexión que xusto acabas de facer do rumbo ata, o sea, cara onde vai, pero tamén hasta certo punto cara onde queremos nos que vaya, porque se ao final se faen proxectos determinados baseados en solucións máis sensibles coa natureza, moitas veces pode inspirar a outras administracións ou a particulares para que o fagan desa mesma maneira. Interesa moito tamén o que decías da complexidade, da biodiversidade. Ora, interpelote a ti. Que nos podes contar dos fondos mariños que temos, a veces incluso observamos a superficie do mar desde a costa, pero moi poucas veces nos aproximamos o que hai debaixo. O sea, temos que mergullar con uns equipos especiais. Que nos podes contar da diversidade neste caso, botánica, que hai debaixo da superficie do mar
E tamén queria che preguntar a que ameazas se enfrenta esa biodiversidade. A ver, aquí en Galicia, ¿no? Gracias tamén a moitas a outros psicólogos, ¿no? Que son as persoas que se centran no estudio, ¿no? das algas, temos moitísima información de partida, ¿no? Sobre todo para o que son comparativas, non a longo prazo, porque é importante sempre ter comparativas a longo prazo. Moitas veces hai, digamos, dinámicas a curto prazo, non? Que poden levar igual a conclusións bueno, pois un pouco sesgadas, ¿no? de realmente cales son os impactos, ¿no? Por exemplo, neste caso na biodiversidade mariña. Por tanto, toda a información de base que temos dende fai moitos anos é moi importante, non? Eu sempre recoñezo a importancia, o gran valor, non? De toda esa información que recolleu moita xente, non? Neste caso, pois, psicólogos e psicólogas, e que bueno, que nos dá unha base, non? Un punto de partida para poder estudiar, non? Estes cambios que están acontecendo, non? Nestes momentos, non? E ter, digamos, esta certa pois sentido de longo plazo de como está cambiando sen ter ese sesgo. Galicia, en concreto, no noroeste ibérico, pois gracias ao afloramento, no? Que é bastante, sobre todo na Costa da Morte, no? Que é a zona, digamos, de maior intensidade, mentres hai afloramento, que, bueno, ahora mesmo hai estudios, no? Que bueno, son un pouco preocupantes, no? En canto se o afloramento vai seguir estando, no? Ou pode debilitarse, veremos que pasa, non? No futuro, pero agora mesmo, gracias a este afloramento en concreto, non? Con gran cantidad de nutrientes, estamos nunha zona dunha diversidade mariña moi importante. En canto a algas, estamos aproximadamente en 700 especies de algas. Sí, 700 especies en Galicia, que siguen incrementándose porque pois as algas, como tamén pasa en outros organismos, non? Teñen certa plasticidade, non? E cada vez, non? Gracias a moitas, sobre todo coas ferramentas moleculares, estamos descubrindo moita máis diversidade, non? Da que inicialmente se recoñecía pois, por rasgos morfolóxicos, non? Entonces, está incrementándose continuamente. Esa, lóxicamente, esa biodiversidade hai que dala a coñecer. Eso é moi importante. Nos, lóxicamente, bueno, pola miña banda, me parece moi importante a conservación de hábitats. Temos, creo eu, dende o meu punto de vista, en Galicia, é un motor moi importante en economía, sobre todo de pesca, de marisqueo. Digamos, sempre hai este digamos, pequeno choque, non? De como intentamos conservar, non? Todos os hábitats mariños que temos, que ao final non son fonte de recursos, non? Para esta economía pesquera, marisquera tan importante, non? Ese pequeno balance, non? De intentar equilibrar e respetar as dúas partes. É bastante complexo, pero, bueno, pola nosa banda intentamos dar a coñecer esta gran diversidade de especies. Como se coñecen? Pois, o primeiro, eu empecei, pois, lóxicamente, co intermareal, porque era o máis doado, non? Ir en marea baixa, sobre todo, pois, aquí en Galicia, calquer persona pode achegarse, aquí Coruña é magnífico, calquer persona non pode admirar toda a diversidade de algas, pode achegarse un momento do paseo marítimo, sair do cemento, non? E achegarse a unhas pequenas rochas que pode haber en calquer sitio, e a diversidade é impresionante, non? De cores, de formas, pero o mellor é, lóxicamente, sumerxirse, non? Porque aí onde se ve realmente as algas no seu esplendor, non? É como se veramos un bosque, pois, tumbado, non? En cambio, cando estamos aí abaixo, realmente vemos as algas no seu esplendor, vemos a complexidade de capas, non? Que hai, de estratos, vemos toda esa interacción, non? Entre a fauna, entre a flora, bueno, digamos un mundo aparte, non? Que eu, a verdade, invito, non sei se vos mergullades, polo menos, pois, coas gafas, non? Polo menos poñer as gafas
ver ese mundo porque vamos, digno de ver, sobre todo para poder conservalo, non? Que eso, digamos, que é unha cousa moi importante e que moitas veces, pois non sei se a falta de coñecemento, a falta un pouco de achegamento, non? Por esta beleza que temos aquí ao lado, leva un pouco a pensar que dá igual que aquí se poña pois unha escollera porque total o que hai aquí pois vai sair aquí este lado. Pois non, porque aquí as unhas condicións moi específicas, unha ondaxe, unhas condicións oceanográficas concretas de iluminación, de sustrato, que aquí non pode ser e aquí non se pode poñer a escollera, non? Porque cambia totalmente, non? Está, digamos, falta, digamos, de sensibilidade que no caso das algas, que poden aparecer en calquer sitio, pois non é certo, non? Claro. Polo tema da conservación desta biodiversidade algal, ven saindo en prensa recentemente, igual a mellor a xente que estás aquí de público, a xente que nos escoita online, ven escoitando falar de Rugulopteris ocamurae, que é unha alga exótica invasora procedente do leste de Asia. Por lo menos para a xente que non escoitou falar dela, podes dar unhas pequenas pinceladas que esta alga, que impacto pode ter nas comunidades de algas na nosa comunidade? Agora mesmo, bueno, é unha especie que bueno, forma realmente unhas formacións bastante densas, non? Non precisamente pequena, pode chegar ao mellor pois a 20 centímetros perfectamente, e tamén ten a particularidade que tamén pode estar flotando, é dicir, pode atoparse no fondo formando formas flotantes sen estar suxeitas a ningún tipo de sustrato. Eso, digamos, tamén é problemático, non? No caso desta especie, pois, ten, digamos, unha resistencia a temperaturas moi baixas, temperaturas moi altas, cambios de salinidade, etc. Estamos diante dunha especie, pois, bastante complicada, non? E con un carácter invasor bastante grande, por eso, non? Un pequeno fragmento pode regenerarse todo un individuo, entonces é preocupante. Agora mesmo está na súa fase, digamos, de invasión de determinados puntos. Agora mesmo, pois, no Concello de Oleiros, aquí no Concello de Coruña, xa hai puntos, non? Onde se topa, sobre todo é de menos un metro a menos 10, a menos 12. Vale? No intermareal, quizá, non é tan importante o impacto, senón nas outras formacións e comunidades mariñas que están baixo a auga. Agora mesmo estás na súa fase de expansión e, claro, calquer especie invasora alóctona cando está no momento de expansión, pois é moi complicado saber hacia onde vai. Pode ser que, igual que pasa con outras especies que, por desgracia, nas especies de algas, non? Hai introducións dende fai moito tempo, teñen como, digamos, o seu momento de expansión bestial, non? No que arrasan con todo, e pouco a pouco vanse naturalizando as comunidades que temos, pois, ao final, son resilientes, non? E acaban, digamos, pois, equilibrando un pouco o sistema. No sur de España, bueno, xa hai moitas veces, pois, en moitos diarios, en moitos medios de comunicación, non? Sobre todo nas costas de Cádiz, pois, non se sabe, hai unhas arribazóns enormes, non? De non sei, toneladas de algas, non? Desas formacións de algas que chegan todos os anos, por tanto, aí, pois, é bastante problemático. Aquí agora mesmo non sabemos aínda como vai, hacia onde vai a dirixirse. Agora mesmo sí que nas zonas onde está ten unhas poblacións moi densas. O que é certamente preocupante, creo eu, é que non son zonas alteradas, porque normalmente estas especies alóctonas, especies non nativas, comezan normalmente por zonas, digamos, alteradas, non? Onde xa, digamos, están, pois, as comunidades un pouco tocadas, entonces aí onde realmente é máis doado que poden colonizar. Sí, teñen como, digamos, máis campo libre, non? Para esta en concreto está, por exemplo, pois na Ensenada de San Amaro,
nas esclavas tamén se pode atopar, nas illas de San Pedro. Non son zonas precisamente que estén alteradas, non, por algún tipo de contaminación. Eso, digamos, para min é o preocupante, non? Porque pode, digamos, colonizar calquer parte da costa de Galicia. Hacia onde vai? Pois agora, de momento, é un pouco cedo para saber o que é importante é que se alguén hai unha especie aquí que autóctona que é moi semellante. Entón, digamos que para realmente confirmar a presencia dela hai que facer un corte ao microscopio e observar ao microscopio. Vale? Digo porque xa temos moitas veces, e sobre todo este último ano, observacións, non, de que a especie autóctona son da mesma familia e teñen, digamos, algunhas afinidades fisiolóxicas e tiveron un crecemento exponencial moi grande. O ano pasado vímolas por Dictyota dicotom, unha especie autóctona, e tivemos poblacións moi densas, pois o primeiro que te ven é, pois, hasta aquí. E fixemos cortes transversais e non era. Entón, polo menos digo que precaución sempre, hai que sempre identificar, non únicamente pois a observación de un determinado pois explosión de algunha población que, bueno, que poida levar ao mellor a erradicación dunha especie autóctona, non é o caso. Pois moi ben. Foi natural, foi natural. Non intervén. A chegada non se sabe de momento. Porque desde o Pacífico. Sí, pero, por exemplo, pola costa cantábrica xa está presente, pola sur de España, as Illas Canarias tamén. Agora mesmo está pois en moitos puntos, tamén na costa de Portugal. Como chegou aquí a Galicia? Este que na costa cantábrica foi antes. Sí, bueno, a mellor con tráfico de un dos vectores máis habituais é o tráfico de Augas de lastre, non, supoño. Augas de lastre ou fouling. O do fouling se está adherido ao casco dos navíos. Sí, normalmente sí. Tamén hai moi... Sí, tamén, por exemplo, nos aquí como en Galicia, pois moitas veces importase as semillas, non? As semillas de moitas especies de marisco, outras especies que coñecemos non nativas, que facendo un rastrexo, pois empeza a estar primeiro pois no Mediterráneo, nun sitio que se chama o Tau Lagún, que é unha zona pois que ten moitos cultivos. Posteriormente, é moi curioso, non? Como se pode trazar, pois porque hai plegos de herbario, non? Gracias a eles podemos a veces trazar un pouco, non? A ligazón, non? Como comezou un pouco a aparecer algunhas especies. Logo, estas en concreto, non? Na que está moi ben trazado, chegou a na Bretaña francesa, e a Bretaña francesa un pouco despois apareceu aquí en Galicia. Entonces, posiblemente sexa por importación de semilla, pois que veña pois con unha espora ou que veña con algo máis. Eso sí que é importante, debería de controlarse mellor, vale. É moi complicado moitas veces, claro, este tipo de control xa simplemente co tema das augas de lastre, habendo unha normativa moi estricta para o tratamento das augas de lastre, non se cumpre. O problema das leis ambientais é que pode haber unhas leis ambientais maravillosas e moi ben pensadas, pero se ao final non se cumpre ou se sae gratis incumprilas as persoas ou as empresas ou tal, ao final non ten ningún tipo de utilidade. Pois gracias polos apuntamentos. Eu quería preguntar a José Luís, xa estamos xa no último treito desta mesa de naturalistas, por certo, está vos parecendo interesante, pero a mí mo está parecendo, desde logo. Despois vamos deixar un anaco para as preguntas, ou sea, ides pensando se queredes a unha pregunta para calquera dos tres intervinientes. Eu a José Luís voulle preguntar sobre fauna non aves que hai na zona, porque temos tido conversacións telefónicas absolutamente deliciosas falando, pois, por exemplo, da Marta na Costa da Morte, que era algo impensable, pero que está ben documentada. Despois seguimos o rastrexo, efectivamente había máis registros, pero tes unha lista bastante nutrida de especies de fauna interesante, deixando ao lado as aves. Sí, tamén, eso
eso son observacións casuais, pero si co tempo pues, aparecen especies e todo eso. Algúnas das que teño registradas non son observacións miñas tamén, porque hai especies que eu non sei identificadas, non? Por exemplo, nos micromamíferos, os purafollas, as arañas, pois algunhas, teño cinco que sabemos que están ali na zona esta que falei, a zona onde traballo eu. Pero desas cinco, eu creo que 3 as teño identificadas persoalmente, pero 2 non. Pero as identificaron persoas que saben máis que eu deso, e dou por bo naturalmente o criterio delas, non? Pero, bueno, a maioría sí, as vin eu persoalmente. A maioría das, o 97 ou 96% as vin personalmente. E, bueno, claro, pode ser, por exemplo, se vamos a fauna, pois empezamos por os peixes. O sea, vamos a falar dos vertebrados, que non sei se aves, pois son peixes, anfibios, réptiles e mamíferos. Claro, son as 4 clases, excluindo as aves. E se falamos de peixes, pois hai moi poucas especies, deixa aparte os peixes mariños, non falo dos peixes mariños, falo dos peixes dulceacuícolas, non? É dicir, das lagoas que hai en esa zona que traballo eu, que son a Lagoa de Traba e a Lagoa de Laxe, que é unha gran descoñecida, a pequena Lagoa de Laxe. A das Brañas Mouras, pode ser. Sí, que está aí un barco, xusto na entrada de Laxe, un barco aí posto. Está en unha cota máis baixa que a estrada. Entón, non se ve esa lagoa. E esa lagoa, no final dos anos 90, ao final do século pasado, estive a punto de desaparecer. Porque acordouse construir ali o campo de fútbol do equipo de Laxe. Xa estaba avanzado, xa a voz de Galicia xa daba as noticias, que xa estaba por suposto. xa estaba a cousa avanzada, non? Aquelo, pois, era penoso, non? Era penoso porque a lagoa, sendo unha lagoa pequeniña, humilde, tal, é preciosa, a lagoa é preciosa, e desde o punto de vista florístico é moi interesante, non? Bueno, entón, eu cando supen eso, pois puxeme en contacto con José Antonio de Souza, que é o compañeiro aquí do Hábitat, que é un gran naturalista. Sí. Tamén fundador do grupo. Sí, é un gran naturalista, José Antonio de Souza, e de botánica sabe moito que é o demais, non? Bueno, fixemos un informe preliminar que servira de base para o escrito xurídico, que, bueno, iso física, o escrito xurídico, a argumentación xurídica e tal, pero levaba como soporte un estudio preliminar, chamábamos no título estudio preliminar, porque efectivamente era un pouco improvisado, non era unhas prospeccións a fondo da fauna máis, porque, bueno, eu a fauna conocía bastante ben, porque me quedaba cerca de casa, pero a flora non, había que hacer unhas prospeccións máis intensas. E, bueno, resulta que bueno, fixemos as alegacións, o Grupo Naturalista Hábitat prestou unha colaboración moi importante tamén, sempre, non? O sea, sempre axudounos moito. E, ao final, pelexamos e ganamos. E o campo de fútbol se construiu. Se construiu en fronte, precisamente, no outro lado da estrada. E a lagoa quedou ali. A visitei varias veces este ano, está preciosa. Sí. Ten un exceso de vegetación, ten poucas augas libres, non? Claro, co inconveniente de que para determinadas especies eso é perjudicial. Para outras, en cambio, é beneficioso. Pero está preciosa a lagoa. E, desde logo, a riqueza florística que ten, José Antonio de Souza fixeron un estudo a efectos de valorala, con arreglo a criterios, vamos a dicirlo, objetivos. Usaba un libro que o autor Santos Cirujano e outros 3 colaboradores máis, que se titula Criterios botánicos para a valoración de las lagunas e humedales españolas. Publicouse en ano 1992 este libro e establece unhas pautas, uns criterios para a valoración desas lagunas e lagoas e humedales, non? Eles traballaron sobre que eran 444 humedais españoles. E había 3 categorías, de acordo cos valores que dispoñían. Entón, tiñan en conta a diversidade, tiñan en conta a rareza de certas especies
despois tiñan en conta tamén o entorno, vamos a, bueno, puntuaba todo eso, non? E de acordo con eso podían ser as que non chegaban a importancia nacional, as que tiñan importancia nacional e as que tiñan importancia europea. Bueno, pois, aplicando esos criterios e solamente pois, sin facer un análisis a fondo, porque non tempo a facelo, esa algunha tiña importancia nacional para as plantas acuáticas, non? Bueno, eu xoguei moito no escrito que presentei ante a Consellería con eso, non? Decía, bueno, entre outras cousas, que se construía un campo de fútbol ali, que significaría hasta un desprestigio para a imaxe de Galicia, e todo. E que éramos do neolítico, un campo de fútbol e machacas unha lagoa pequeniña, preciosa, que é moi bonita, e que ten importancia nacional de acordo con criterios objetivos, non é que me parece a mí moi bonita, a tiña en ese sentido. E bueno, se ganou Sabatal, outra se perderon, pero eso se ganou. E foi moi bonita, foi moi satisfactorio. Pasou moi desapercibida Sabatal, moi desapercibida, pero o certo é que a lagoa sigue ali. E bueno, sería bo que un día se fixera un estudo da flora pois máis profundo sobre eso. Pero tamén ocurriu que a lagoa de Traba, non? Aplicando os mesmos criterios na lagoa de Traba antes da desgracia da concentración parcelaria que fixo ali unha desfeita absolutamente inconcebible, e tamén o estudio que fixo Souza, que tampouco era exhaustivo, porque, claro, analizar e coñecer toda a que a flora subacuática é complicado, fai falta alguns medios que nós non temos esos medios, non vamos a meternos ali buceando, non? Porque non. Entón, bueno, salía, pois, 24 especies, eran 12 hidrófitos e outros 12 higrófitos, non? O sea, plantas que viven en auga e plantas que viven en agua, pero que están en conexión con ela. Era das máis diversas de España, e aplicando os mesmos criterios, claro, aí contaba moito que tiña algunhas especies que eran moi valiosas en si mesmo, moi valiosas, e que puntuaba moito por a rareza e a escasez desas especies, non? Basicamente, recordo que eran a chara ou cara fragífer, que despois era tamén o Circus fluitans, e despois tamén había outro que era o Potamogetron poliganiforme, bueno, que puntuaban ao máximo, era na máxima puntuación, salía de importancia europea, de acordo con criterios objetivos do libro de Santos Cirujano e os seus compañeros. Bueno, agora, non sei, agora, despois de facer esa desfeita, cambiou o réxime hídrico da lagoa, bueno, sí, ten algunhas cousas que todavía se conservan. Eu teño a esperanza de que non desapareceran esas especies totalmente, que disminuíran, que estarían, pero desaparecer en termos absolutos, pois, hombre, tampouco é fácil, non? Se non vas directamente por elas, Claro. Eu teño a esperanza de que estén ali, de que en algún día se poda facer unha prospección ben feita a fondo, con medios axeitados, e que poda confirmarse todavía a presencia destas especies. Eu recordo que a chara ou cara fragífera, en unha obra anterior, na que se basou tamén Santos Cirujano para valorar a lagoa de Traba, cando fixo a valoración, decía que existían solamente en 10 medais españoles, en 3 galegos, que eran a lagoa de Traba e a lagoa de Doniños. Sí. Non sei se siguen existindo ou non. Pero xa digo, eran esas dúas lagoas pequeniñas, bueno, sobre todo de Láxite, a de Traba ten unha lagoa pequeniña, ten uns 600 metros de longitude, bueno, é bastante estreita. Bueno, pensar que existen esos tesoros botánicos, pois, é que non fomos capaces de respetarlos. Xa. Temos un compañeiro que está colaborando co Grupo Naturalista Hábitat, que é o doutor Rafael Carballeira. Sí.
que desde logo é unha das persoas que ten un interese máis persoal o coñecemento precisamente da flora das lagoas galegas. A lagoa de Sobrado dos Monxes, por exemplo, ten moi ben caracterizada, a lagoa de Doniños eu pude acompañar, tenho a sorte de poder acompañar nun inventario botánico e, bueno, dentro do seu traballo, desde logo, penso que se segue este rumo pode chegar, sí, efectivamente, a recuperar, o sea, digamos, a volver a facer series de herbarios de esas lagoas suficientes para ter unha idea da evolución desas plantas. A esperanza de que esas especies ainda se conserven, ainda que sexan pequenos, non? Pero, bueno, o cambio do réxime hídrico da lagoa, pois, causou unha desfeita. Eu, cando cheguei a Traba, que foi no ano 78, empecé a traballar ali, aquilo me parecía un paraíso, era unha cousa maravillosa, unha lagoa tan pequena, a diversidade botánica que tiña, os diversos espazos que tiña, bueno, xa para as aves era increíble, non? A aparición das polluelas, en fin, era unha cousa... E para outros vertebrados, porque, por exemplo, hai peixes na lagoa de Traba tamén, hai, poboacións de peixes, a parte disto, e tamén poboacións de anfibios, moitas veces ligados a encharcamentos perimetrais da lagoa. Por suposto. Entre outras cousas, aquí na lagoa de Traba, foi non me acordo o ano, debe ser a finales da década dos 80 ou ano 90, máis ou menos, fixen unha observación directa do desmán ibérico, do galeno espino, na propia lagoa, dentro do que é a propia lagoa, da cubeta da lagoa. É máis ben propio de augas rápidas, non? De augas rápidas. Pois estaba ali, é certo que era no sitio onde arranca, onde inicia o seu curso a canle de saude da lagoa, había unha corrente. Eu estaba na pasarela que hai ali, no extremo norte da lagoa, bueno, tratando de ver un feiteado, non sei, estaba en eso. E vexo, ali debaixo, a uns metros, como se fora unha... Primeiro vin que era unha rata de agua, un Armicolas apicus, non? Pero vin que non, que tiña a cola moi larga e tal, e que se mergullaba, e podía salir á superficie, entón, claro, mirei, e veía que estaba buscando alimento, podía salir que era un desmán, unha observación increíble do desmán, do galeno espirinal. Bueno, a mí aquilo dixome, pois, nunca sospeitei que estivera ali esta especie, non? A min despois, outra vez, poucos anos despois, no río Anllóns, pero, bueno, o río Anllóns é outra cousa, é un río grande, os ríos grandes de Galicia, ten máis de 70 kilómetros, é moi caudaloso, moi poderoso, é unha zona de augas rápidas que é onde están os muiños da Saíña, hai incluso unha central hidroeléctrica ali é onde cría o merlo rieiro, cría a bandeira real, bueno, todas estas especies, non? E tamén pude verlo unha actitude de alimentación, pero, bueno, se eran augas aceitadas, non? E finalmente fixe unha terceira observación que fixe este ano. Este ano? Entraba tamén. De galenis tamén? Do galeno espirinal. Esa foi a peor porque estaba todo moi entullado, era a finales de maio, o río era o rego do Vao, que é o dos regatos que alimentan a lagoa, é o menos caudaloso, o menos grande. Ven directamente da Serra de Penaforcada e percorre máis ou menos 1 kilómetro e pico hasta que desemboca na parte sur da lagoa, non? Pero, claro, estaba con demasiada vegetación. Pero, bueno, eu tamén estaba unha pasarela, e tamén o vin. O sea, no primeiro momento é unha agrícola, non, que buceaba, pero desapareceu seguinte a vegetación. Pero, bueno, era a posibilidade o desmán ibérico tamén. Bueno, son observacións que, bueno, que xa ten manter a esperanza toda a vida, non? De que todo o deterioro que experimentou todo o espacio natural de Traba, pues siguen habendo esas especies. Eu creo que temos que perder un pouco esa mentalidade, esa tendencia un pouco de mentalidade burocrática de estender certificados de defunción prematuro. Eu creo que as especies en xeral aguantan máis do que queremos. E hoxe hai esa tendencia. Se non se ve durante non sei canto tempo, xa está extinguido. Sí. Efecto Romeo, o que se chamaba efecto Julieta.
Sei que tiña algo que ver co de Romeo e Xulieta, de que creía que está morto, pero non está. Es que Spoiler. a experiencia demostra que especies que deronse por desaparecidas apareceron. Sí. Temos unha serie de casos. Eu, ahora non me acordo, vamos, pero, por exemplo, hai un par de agachadizas, de becacinas sudamericanas, da zona andina, e todo eso, que levaban prácticamente 100 anos sin verse, non? E se daba absolutamente por extinguir. Unha delas de alturas dos Andes e tal. E fai uns anos, a mellor 20 xa, ou 30, non sei, apareceu ali unha serra perdida dos Andes, unha que chamada Serra de Vilcabamba, e apareceu. Estaba ali e levaba un século sin aparecer. Eu digo, por exemplo, porque, bueno, toco o tema das aves, pero de maneira moi marginal, non? Por exemplo, fai pouco que se dou por extinguido oficialmente o zarapito pinotero, polo menos ten rostro. Digo, coño, que prisa hai neste dos non van a ver unha herencia, non? Para heredar, que prisa. Unha especie que efectivamente ves moi pouco, pero hai observacións de mediados da década dos 90, de 1995, hai unha observación. Non, vamos a esperar un poquinho. Esta ave criaba nas estepas da Asia Central, no Kazajstán, por aí e tal. Quen coñece o que pasa nesas estepas? Es que podemos dar fe de iso, un país, Kazajstán, que ten 2 millóns, está grande como Argentina prácticamente. Bueno, seguramente por desgracia está extinguido, pues seguramente, pero coño, vamos a ver, hai un pouco esa tendencia, eu, pues eso, por eso confío en que certas especies que a mellor tememos que desaparecera, pero que realmente ainda sigan sobrevivindo. Esa resistencia que teñen as especies, o caso que citaba antes das plantas que loitan contra o mar, contra o océano e que volven, a vida, a loita pola vida vai a todas as especies moi resistentes, a perder, polo menos en términos a nivel de especie, a nivel de especie. Bueno, eu creo que traba con todo o destrozo que experimentou a consecuencia da concentración parcelaria. Eu non estou en contra da concentración parcelaria, que me parece moi ben, pero cando se limita ao que ten que limitarse, non? A unha redistribución racional da propiedade, a construcción de certas pistas e tal, que iso é bo para a ocupación, evidentemente, hai que respetar iso. Pero claro que se metera na lagoa, eso foi un absurdo total, un disparate total, é unha barbaridade, porque estropeou a lagoa de Traba como lugar de recepción de vinícolas, que era un lugar magnífico, agora xa non hai vinícolas ali, e, bueno, e despois todos os outros estropicios, a perda da cría do avetorillo, unha desfeita. Total, para nada, porque as fincas de reemplazo que hai ali bordeando a lagoa non valen para nada, están destinadas ali a erva, de vez en cando segan a erva e non hai máis, non producen absolutamente nada. Pero, bueno, é eso de que a xente que ten poder para tomar decisións que poden cambiar drásticamente en determinado lugar de valor natural, pois teñen unha ignorancia total, absolutamente total. Sí, seguramente non a teñen na súa profesión, pero vamos, en estas outras cousas tamén unha ignorancia total e unha falta de sensibilidade total. Pero temos que enfrontarnos a iso, por desgraza, unha realidade, e por iso é tan importante o coñecemento científico. Por certo, estou vendo de reollo as notas, que estou abraiado porque estou vendo aquí notas sobre peixes, anfibios, mamíferos, coa lista de especies. Mustela Herminia, tes unha cita de Armiño tamén? 6 citas de Armiño. Eu penso que primeiro, porque moitas destas citas permanecían dormidas nos cadernos, porque realmente nunca sempre preguntamos a Rabuñal polas aves, sempre. Rabuñal, mira, tes citas desta tal, non sei que, pero moi poucas veces Rabuñal, aproximámonos ao cosmos tremendo de coñecemento
tamén de outros grupos, porque, por exemplo, que comentabas das orquídeas, pero que, claro, comentou de orquídeas, pero de outras plantas vasculares ten moitísimos registros. Eu sei que tes unha referencias de moitas das especies. Sí, eu xa pasa que é unha actividade moi marginal e non dá tempo a todo, non? Non dá tempo, pero bueno. Marca pouco a festa, non? E xa sabes, xa chega bastante, porque que non dá tempo a todo, pero eu, sobre todo, aproveitaba o mes de xuño, que é un mes un pouco morto para sabes, para meterme cas plantas, e fixen bueno, intentei facer un catálogo de plantas de Traba, da zona de Traba, non? Con meus coñecementos limitados para efectos de identificación, que algunhas plantas non son capaces de identificar. A maioría sí, pero algunhas non son capaces de identificar. Pero tiña catalogadas xa máis de 300 especies. Pois creo que temos un artigo para que o losa, compañeiros. Animamos a José Luis a que faga esa táboa de máis, con 4 notiñas que metas a maiores, e temos un artigo excelente para a revista que o losa. Depois os mamíferos, estas cousas, non, claro, o armiño que me distira. Sí. Eu teño 6 citas de armiño. As 6, bueno, son o vin na enseada da Isua, cerca do Monte Blanco, desa zona, o vin na marisma do Couto tamén, xa no esteiro do Anllóns, pero fora da enseada da Isua, o vin no río Anllóns da ponte para arriba, pero bastante cerca de Ponteceso, na Ribeira, e tamén o vin en Terraba, Pero a última observación que fixe de armiño foi unha observación preciosa. Foi preciosa porque foi no mes de marzo do 2013, eso sí me acordo perfectamente. Non me acordo perfectamente do día, pero... bueno. Estaba eu, era a finales do mes de marzo, e acerqueime ali onde están a zona que chamase Cernado, ali onde está unhas formacións de fragmites australes, de carrito, que normalmente as primeiras citas do carecer, bueno, da colosa pequena, as fago ali normalmente. E xa era a finales de marzo, aparece normalmente a primeira semana de abril, pero teño alguna cita de finales de marzo tamén, non? E recordo que aquel fin de semana fun a ver se xa cantaba algún, non cantaba, e non esperaba que cantara, pero hai que probar, porque o mellor estaba cantando. E non os vi. Bueno, pero estaba ali na pista, e de repente veo un armiño que estaba en muda, que eu non creí que podía ter tanta cor branca como tiña, estaba en muda. E as partes superiores eran un pouco como café con leite, máis ou menos, pero as partes inferiores e gran parte dos costados era de unha cor branca pura totalmente. Eu quedoume a dúbida de que, bueno, estes en inverno chegarán a ser totalmente brancos. Supoño que aquí nestas latitudes non. Pero debía de faltarlle pouco, porque xa digo, nesa época tiña todavía moita cor branca. Bueno, e vin o armiño, tan pronto vin, e eu quedo inmóvil, non? Cando vexo un causadores, quedo como mucho van a estar. Bueno, e vin que o armiño acercouse pola pista, quedou mirando para min, quedou media volta e escapou un pouco. E de repente se para, e volve a mirar hacia mí, eu estaba totalmente quieto, e vi que acercándose a mí, acercouse. Pero acercouse a moi poucos metros. Estaba así, e de repente, volveu a acercarse. E outra vez se parou, e volveu a acercarse a mí, e tal, unha cousa, porque eu estaba observando aí, a distancia que estás ti, máis ou menos. E iso, inmóvil, absolutamente inmóvil. Era unha misturanza de terror e de curiosidade que tiña, non? E eu recordo a expresión de vivacidade, de inteligencia que o soldo do armiño, de expresión da cara, non? E é un animal, non sei, precioso, dinámico, unha cousa preciosa. E estivemos así, pois, a metro 10 minutos. Roma e Titina, hasta que finalmente, tranquilamente, sin medo, saindo e se meteu ali unha zona de maleza que se mete no rego do lago, ese de que pasa. Sí. E xa desapareceu. Foi unha observación privilexiada. É increíble, aparte... Veo armiños en esas circunstancias. Desas observacións que se quedan así, tal.
E, bueno, tamén a observación foi da Marta Araya. Na Marta Araya, que falamos aí relativamente pouco por teléfono. Esa foi tamén unha observación, porque claro, esa foi, si que me acordo do día, foi o 5 de abril do ano 80. Sí, sí. Esas sí que son datas que non se olvidan, non? O sea, porque claro, naqueles tempos creíamos que non había marcas aquí, que estaban lá nas serras orientais de Galicia, en Ancares, Courel, bueno, esa zona, por suposto que sí, que a mellor un pouco máis para aquí, pero non importa, non se concebía, non? Bueno, recordo que era todavía época en que estaba o Monte Blanco, estaban sacando area de ali, bueno, todo aquele estudio, no 81, eso acabou no 83, no 81, era así. A pista, pola pista, pois, circulaban os camións que traían area e tal. Entón, eu metía o coche pola pista, non moito, pero metía pola pista. Bueno, ahora xa está prohibido, despois non a metía pola pista, pero aqueles momentos sí, porque as palas mecánicas, as excavadoras, os camións circulaban, e, bueno, pues, o coche meu que non facía, non facía ningún daño. E, bueno, aparquei o coche, o deixei ali aparcado, e dediquei-me a fazer a zona ornitolóxica, que se foi percorrido, tal, non sei se foi bo ou malo, non me acordo, e, bueno, xa iba a ir para casa. Iba a ir para casa, estaba así al lado, onde está o Monte Blanco, pero sin chegar ao Monte Blanco, máis hacia a estrada que vai de Ponteceso a Corme. E nese momento estaba poñendo os prismáticos encima do coche, no teito do coche, xa para sacar as cousas, moito menos coche, e para casa. E cando estaba así, poñendo os platos, oigo un ruidiño como unha, entre as follas así, brillante na ladeira do monte. Mirei e vexo por a izquierda, unha marca adulta que vai correndo así, pero non correndo galopando, como un trotecido, un paso rápido. E pasou a mí primeiro casi frontalmente, despois pasou por diante do mío e desapareceu. Non me veo. Eu estaba detrás do coche e non me veo. Eu a vi porque, claro, podía verla por encima do coche, non? Miña cabeza asomaba, pero a altura que estaba era o ángulo non lle permitía verme a mí. Quedou a casualidade que o coche se interpoñía e pude fazer unha observación de Marta adulta, viva, e que sin que me vera, e a unha distancia 12 metros, aproximadamente. Bueno, a identificación era absolutamente segura. Miña mancha pectoral, eso que era de color, de unha cor amarela, casi alaranxada, moi intensa, viño a punta do fouciño negro, cando a garbuña ten un pouco carne rosada, e as orellas triangulares, en fin, era unha identificación segura. Pero cando comentei con compañeros, non sei quen, varias persoas, me dicen que é imposible. Que é imposible confundirme con a garbuña. É imposible confundirla. Cando a ves así, que a ves a distancia e tal, podes confundirla, porque son moi parecidas. Pero se ves dese xeito e amosando de unha maneira tan clara os rasgos distintivos, bueno, non creía que eu estuviera mentindo, ni moito menos, sino, pero que estaba errado. Eu sabía que non. Bueno, eu que vamos a discutir, por suposto, non pasa nada. Hasta que despois, uns anos despois, eu creo que foi xa no 90, un compañeiro que non sei quen, non me acordo do nome, descubrira outra marca viva no Concello de Ponteceso. Sí, correcto, sí. Que xa hai amigos. Xa dúas xa... E despois xa aparece. Sí, sí. Aquela que me enseñaste a foto, depois poucos anos, atropelada en Vimianzo. En Vimianzo, correcto, sí. Era máis a oeste de Ponteceso. Hoxe, falei con Salmón, non por a tarde, un pouquinho antes de vir para aquí, Pablo Gutiérrez, o compañeiro de Ferrol, e, bueno, que contou iso do Piqueiro, bueno, estas cousas, e me dixo que fai pouco tempo que ten unha marca. Na Costa da Morte. Non, ali na zona de Ferrol, non sei se... Na zona de Ferrol, nesa zona de Trasancos, é máis habitual, hai máis registros, en Cedeira, por exemplo, zona de Ortigueira, Cariño, e de feito o compañeiro tamén, que Martiño Cabana participou nun estudo recentemente, que ven a constatar a expansión. Eu coordinara, pero xa hai anos que está publicado en Queuglosa, unha primeira
primeiro avance de resultados, de novas cuadrículas de martaraña en Galicia, vese como cada vez está indo máis para o oeste, e o artigo de Martiño, colaboradores, Marcos Mayo, etcétera, demostra que aínda está moito máis para o oeste. O sea, que prácticamente podemos decir que a metade de Galicia, Caroles, está prácticamente de forma continua, e despois todo o que o arco ártabro e a parte o extremo norte galego está tamén ocupado tamén pola martaraña. Que non tanto chega a Fisterra, que probablemente sempre hubo unha poboación na Costa da Morte asociada a piñeirais máis ou menos maduros, que e ali a martaraña pois tiña... Sí, sí. Efectivamente. Pero bueno, os datos colaterais moitas veces de ornitólogos sumados ao final aportan coñecimento. Por iso é tan valioso todas as aportacións que estás facendo, que por certo agradezo de corazón, creo que tamén todo o público tamén agradece. Se me permitides, ahora vamos pechar o que o faladoiro antes de dar o turno de preguntas, facendo pois unha última intervención. E aquí o que animo simplemente a que tanto Conchi como Viviana, como ti, José Luis, animedes os alumnos da Escola de Naturalistas e lle digades que ten de especial o que vos facedes e como os animarías a que, por exemplo, no teu caso, se aproximaran a esta xardinería funcional, regenerativa 2.0. A ver, despois de escoitar aquí o compañeiro ca paixón que fala, non? Creo que o que mellor transmite o que sentimos cando estamos traballando ao aire libre no medio natural, pois, bueno, o que acaba de decir, el pouco máis poido a eu aportar. Pero, bueno, creo que todo un reto, non? Transformar o que eu falaba, para min agora os proxectos que se achegan a nós, pensar en transformar algo que a priori plantexábamos como eso, como un escenario, como un decorado, non efímero, transformálos en un espazo que alberguen vida, canta máis vida mellor, cando menos un reto, un desafío super apaixoante, vamos. Quero decir, aí pasas as horas e pasan voando, non? É verdade que eu creo que todo o que se achegue ao mundo natural ten que ter como moita... A ver, eu creo que capacidade de asombro, que todavía manteñamos aí moi a capacidade de asombrarnos moi a flor de piel, e resiliencia, porque levamos moitos disgustos, pero moitísimos, non? Sí. Moitísimos, moitos. Entón, bueno, creo que o que apuntaba aquí o compañeiro dese que subestimamos a veces ese poder regenerativo, non? Na natureza, e iso é o que nos fai, o que nos volve a alimentar. Cando de repente estás xa que vas a tirar a toalla, aparece, pois eso, unha observación ou algo, non? Que che volve a facer recuperar esa ilusión e ese reto de poder convivir, non? Con ese medio natural, con respeto e bueno, a mí me parece que todo o que se achegue a isto e conecte un pouquiño é moi difícil despois desconectar. Sí, é certo. Eu simplemente quería decir que Conchi, o equipo de Trébore, traballan moi ben, podes ver o resultado de traballos deles, nos cales tamén tivemos a honra de participar o Grupo Naturalista Hábitat no Parque Rosalía Mera, que está en Santa Cruz, en Oleiros, e no recentemente inaugurado Bosque Atlántico de Cerveiros, que está no Polígono Industrial de Bergondo, a Carón. Moi bo traballo, teño que decirvos, é unha honra traballar con eles, tamén con Camilo, con todas as persoas que están aí, o equipo todo, e penso que isto sería un pouquiño a esperanza ou a semente, nunca mellor dito, de futuros parques, de futuras accións, de futuros xardíns que a nos, polo menos, creo que a todos nos gustaría que outros concellos imitaran este tipo de iniciativas. Un novo modelo de espazo público que necesitamos. Sí. Totalmente. Sí, estou de acordo. Pois nada, moitas grazas, Conchi. Viviana, o mesmo que decía de como animarías aos estudantes e as estudantes da Escola de Naturalistas para que se aproximen ao teu mundo. Que lles dirías?
É moi doado achegarse ao meu mundo. Quero dicir, simplemente, pois, de novo, non? O que estamos dicindo tamén, non? Ter a capacidade de asombro, pero tamén esa pequena curiosidade, non? Eu creo que se estades aquí, os que están online tamén, non? É porque tedes esa curiosidade. E o pouco que se poda observar é un pequeno graniño de arena, non? E pouco a pouco logo se pode ir pois visitando máis sitios, comparando, pois incluso visualmente, non fai falla facer ningún tipo de análise máis en profundidade, non? E comparar por que aquí aparecen estas simplemente cores, morfoloxías, tipos de algas, porque aparecen aquí e non aparecen neste lado, e digamos, ese sería o pequeno xerme, non? Que eu empezaría, non? Se alguén quere adentrarse nas algas. Lóxicamente, eu estou na Universidade da Coruña, estou aquí na Facultade de Ciencias, e, claro, invito a calquer persoa, non? Que queira adentrarse ou queira simplemente coñecer ou queira visitar as algas, pois está o meu despacho na universidade, ten as portas abertas, claramente, non hai ningún problema. Calquer persoa que este interesada nas algas, pois terá pois as miñas portas abertas sempre. Pois moitas gracias, sí. E agradecese a boa disposición por parte dunha docente da universidade para mostrar e animar para costar algarios, supoño tamén, ou como está o tema dos algarios, de que unha persona poda acceder ás coleccións? A Universidade de Santiago ten o herbario oficial, digamos, a nivel de Galicia, onde hai, agora creo que estamos por 7.000 plegos únicamente de algas. Entón, podese visitar, lóxicamente, para facer calcún tipo de estudio, non? Efectivamente, sí. Normalmente ten que estar supervisado por científico porque, lóxicamente, son pezas, digamos, de valor, non? Entonces, claro, hai que tratalas, lóxicamente, con certa, digamos, experiencia, non? Pero a nosa función normalmente é aportar, depositar moitos plegos de herbario para que queden aí, non? A disposición de calquer persona, non? Que queira estudiar, pois, estos vegetais non tan sorprendentes. E relacionado co decías tú, o certificado de defunción, non? Que creo que eu creo que hai algo que tamén, non, na sociedade na que vivimos, que nos quere botar un pouco ese carácter derrotista, non? Que nos quere un pouco animar a ter un carácter máis derrotista e non loitar, non? Ou aínda que xa con un pouquiño que podamos aportar cada un, é un punto a favor. Entonces, eu creo que hai algo tamén, non? Que é como, bueno, isto da igual, non? Fai fallas, está destrozado. Non está destrozado, porque o mínimo que se poida, o mellor parar de facer ese impacto, as especies aparecen. Porque eran destrozados, están destrozados, as especies. Exactamente, poden... Sí, eu creo que... Eu creo que hai que loitar contra este carácter... Sí. Pois moitas gracias, Viviana. Unhas palabras que nos quedas xa como ahora sí para clausurar, pois o que ti queiras comentar. Non, nada, que vou dicir, pois a aproximación á natureza eu creo que ten que ser espontánea, non? Hai unha, non se trata de presionar, porque hai persoas que pois, non lles interesa máis outras cousas, é legítimo totalmente, pois pode interesar máis o fútbol, pode interesar máis, bueno, pois ben, cada un pois fai de súa vida o mellor. Eu creo que ten que ser algo, se non vocacional, por lo menos pode ser adquirido, non vocacional, pero bueno, que che atrae. O que sí creo que as persoas que nos metemos na natureza, nos metemos con todas as nosas limitacións, que son enormes, infinitas, non? Pero bueno, nos metemos a fondo e tratamos de desvelar certos misterios, e mellor un pouquinho o conseguimos, outros non, pero creo que acabamos adquirindo unha forma de ver a vida e de vivir a vida distinto. Creo que temos unha visión máis panorámica, cosmolóxica, por decir, máis ampla, non? Dámonos conta de que, ademais da realidade cotidiana das cidades, dos nosos traballos, nossas preocupacións, bueno, ocio urbano, cine, tal, que está moi ben, todo iso, non estou nada en contra disso, todo o contrario, pero que hai outra dimensión, outro mundo, outra dimensión.
e que proporciona elementos que eu creo que enriquecen a persoa, despertan curiosidades, despertan, non sei, actitudes tan positivas como pode ser a curiosidade por tratar de desentrañar certos misterios, encontrar explicación a tantas preguntas sin resposta, e que van quedar sin resposta moitas delas, pero outras non. E creo que é moi bonito e moi enriquecedor. É outra cousa. Creo que enriquece o espírito, a parte de que é bo para a saúde, para todo. E, bueno, os que eu, se algún dos presentes ou non presentes, pero que se enteren e tal, eu podo axudarles en algo que sexa, eu estou sempre a disposición de vos, totalmente a disposición vos. Pero que aquí no grupo xa o sabedes. Para mí é unha honra vir aquí e tratar de colaborar e bueno, de ir sembrando un pouco a semente esta da curiosidade por a natureza. É unha natural, unha maravilla. É un plan maravilloso. Nos supera totalmente, é inmenso, claro. Solo accedemos a unhas partículas, pero incluso as partículas é maravilloso. E despois a sensación de saber que hai tantísimas cousas por descubrir e tal, que nos fan sentirnos pequenos e humildes. Pero que é sobre isto de saber que somos pequenos e humildes, pero bueno, aproveitamos por salir un poquinho deso e saber un poquinho. Eso, a vosa disposición e moitas gracias por vosa atención. Moitas gracias. Moitísimas grazas, José Luis, Conchi, Viviana. Hai alguén do público que quera facer algunha pregunta? Sí, espera que che do o teléfono, o micrófono. Gustaríame preguntarlle a Viviana que fai uns anos Reino Unido e Francia botaran bidós con residuos nucleares nas fosas en frente a Galicia. Notase a afección na costa de Galicia? Na Galicia, no que a mí me corresponde o que eu coñezo, non habería, non hai ningún efecto. En canto a o que coñezo eu, lóxicamente, lóxicamente eu estudio coas algas mariñas, coa vegetación mariña. A vegetación mariña aquí en Galicia podemos atopala ata os 30 metros, 40 metros, non? Digamos, a zona fótica aquí pois non é moi profunda, non? Estamos falando de esos bidóns están pois en profundidades maiores, non? Eu seguramente o que haya que estudiar era outras sistemas, non? Que de organismos, non? Que estén nas proximidades e que poidan ter algún tipo de efecto, non? Pero no caso da vegetación mariña non habería. Moitas grazas. Alguna outra pregunta aquí do público? Sí. Epa, Conchi, eu quería saber se alguén quere empezar a cambiar tamén a idea, porque, bueno, que me conoce de Hábitat sabe que eu sou moi de, bueno, así, botánicas raras. Por onde recomendarías empezar? Documentación, libros, algo máis para saber onde buscar? Máis que... Fágome un pouco a mesma pregunta, de momento o que eu podo aportar é moito ensaio e error, vale? Non bibliografía, eu recomendo moito ir á Biblioteca do Ceida, ali no Pazo de Lóngora, non sei se a coñecedes, eu levo o coche sempre cheo de libros da Biblioteca do Ceida, porque entendo que te refires un pouco a onde documentarte, non? Efectivamente, sí, porque cando fun a Mera, a verdade que me encantou, e de Bergondo, ainda non coñezo, entreime ahora, pero sí que, pois eso, había moitas especies que non conozco. Entonces sí que me gustaría pois saber un pouco máis de eso. Sí, a ver, no Parque de Dorneda intentamos implementar un tipo de vegetación que non é moi habitual nos viveiros, tampouco. Hai parte que sí que podes atopar nos viveiros, non? Pero é certo que hai algún tipo de vegetación que non é típica de ver nos xardíns, tamén. Aí fomos moi asesorados, non? Aquí polo grupo Hábitat, Andrés, Santi, Manu, bueno, moitos membros de Hábitat colaboraron nese proxecto e nos estiveron recomendando tamén, non? Implementar no xardín especies vegetais que non só aporten valor ornamental, que era o que estábamos acostumados a facer, non? Sino que aporten frutificación,
floración en diferentes épocas do ano para, bueno, que sirvan tamén, ¿no?, para toda esa atracción de fauna, para cobixo, para alimento. E entonces, bueno, hai un pouco de mezcla, non, de especies máis silvestres, quizá, e especies máis ornamentais. Eu tiro moito da biblioteca do Ceira. Sí, a min gustame moito ir por ali. Sempre estou desexando ter máis tempo para poder. Bueno, despois, o tipo tamén de xardinería inglesa, en arboricultura hai un mundo tamén, non, de bibliografía, e, bueno, sí que efectivamente vendo proxectos o millor máis hacia Inglaterra, Alemania, tal, pois tamén estamos descubrindo a veces plantas que de momento aquí empezan a chegar aos viveiros, pero é difícil atopar algunhas veces. Vale, gracias. Moi ben. Alguna pregunta máis aquí do público? Non? Do online? Non hai ninguna pregunta online? Pois, bueno, se vos parece ben, entón, damos por concluída a xornada de hoxe, damos concluído para a 13ª Escola de Naturalistas. Moitísimas grazas, Viviana, José Luis, Conchi, e agradecer tamén, por suposto, a Manu, que está aí detrás dos mandos, nesta e noutras moitas xornadas, a Andrés tamén, por tamén facer posible tamén esta xornada, a vos por asistir. Nada, empezámonos para novas escolas de naturalistas nos próximos anos. A nosa intención é facer tanto escolas de naturalistas como escola en familia, que tamén hai que decir que unha escola destinada para rapaces, os seus pais tamén que queran vir. E nada, seguimos avanzando, seguimos estudando para conservar, como levamos facendo desde hai 46 anos do Grupo Naturalista Hábitat. Atentos a nosas redes sociais. Nada, saúde e natureza. Moitas grazas a todos. Muy bien. Gracias. Thank you.